En refuxios como este dos Palleiros en Pontevedra poñenlle cara ao abandono. Os cans que chegan a eles deixan de ser cifras para converterse en Musca, Vane ou Martín e mudan a rúa polas instalacións da protectora. Que cando nos os recollemos, eu digo a moita xente, para que veña, están aquí, están ben atendidos, iso quero que quede moi claro, están moi ben atendidos por nós, teñen un sitio quente, cariño, porque sabes que sempre che veñen a ti. Aquí traballan a diario contra a irresponsabilidade humana, pero moitas veces non dan abasto. Por iso estes días tiveron que facer saltar as alarmas. Non hai sitio para recoller máis cans. As cuarentenas están a tope, non poder desplazarlos para ningún lado, porque na cuarentena pasan, creo que son 10 días, para que a veterinario se examine a fondo, para poder evitar que veñan con algo da fora, para poder nós despois destinalos a un patio. Entonces, de que as cuarentenas están petadas, a hospitalización sigue estando cheo con mamis, con cachorros, non podemos desplazar a nadie, non pode entrar nadie desa porta para dentro. Agora mesmo son 137 habitantes nun refuxio con capacidade teórica para 150, pero no día a día os cans volven demostrar que non son cifras. Caracteres diferentes ou as necesidades específicas de algúns fan que sexa imposible acadar esa cifra. Orballo, Facu e Buba foron os últimos en sufrir os efectos da saturación. Nun momento así de xogueta ou de rabia por unha mínima cousa, hai un enfrentamento. E de feito, estas semanas xa tuvemos varias peleas, porque está todo tan saturado que entre eles chega un momento que rozan. Non temos sitio, e nós temos que garantizar que os que temos aquí estén ben. Nos se metemos un can da fora ahora e hai unha pelea, é un problema. Os cachorros e os cans pequenos son normalmente os máis demandados pola xente, pero as contas non cadran. No que levamos de 2020 entraron 32 e houbo 28 adopcións. Por iso piden casas de acollida e, sobre todo, adopcións responsables. Se a xente ahora mesmo, dada a nosa situación, nos botaría unha man, sería fantástico. Polo menos durante un tempo, hasta que se vacíe un pouco as zonas principales. Un can non é un xoguete, un can non é unha manta, un can é un ser vivo, vale? Que necesita os mesmos cuidados que unha persona adulta, que é un ser humano. Entonces, a xente que sea consciente de que hai que ser un pouco máis humanos. Vale? Polo menos un pouco, xa non pido